máis importante dunha cidade, que é a súa cultura. En este caso, algo que figura dentro do patrimonio xa non só de Ourense, sino, eu diría, dentro do patrimonio de toda Galicia e de toda a península. Porque este nacemento, non só porque recibe miles de visitas, sino porque é un dos nacementos máis impresionantes de toda a xeografía península. Outro grande da cidade, outro grande poema, o poeta de Bacalio, para recitar un poema que eu mesmo... Mira que bonito está. Sí, mira que bonito. A ver, mira.